Tarde a todo o mundo, bueno, xa casi boa noite, e imos facer hoxe a terceira conferencia do bienio pidalino, que vai ser a única que se vai realizar aquí na Facultade de Xeografía e Historia, e, bom, la verdade que estamos un pouco obrigados a tratar a faceta, non, de Méndez Pidal como historiador, non? Entón, hoxe imos ter connosco o profesor Carlos Barros, que nos vai falar de Méndez Pidal, Castela e as identidades medievais, o cual lle agradezo moito que aceitara desde o primeiro momento, o convite. E, bom, na verdade parece un pouco, en fin, atrevido a presentar a Carlos Barros na súa casa cando el licenciouse, doutorouse aquí, foi profesor durante moitos anos, até hai 3 anos, non? Cando se xubilou. E simplemente salientar algúns dados. Vin na internet que ten un currículum de 164 páxinas, que é unha cousa, é unha tesiña, non? Só o currículum. Eu non vou, claro, ler iso todo, que estaríamos aquí hasta madrugada, non? E simplemente indicar cousas como foi o director de estudos da Escola de Altos Estudos de Ciencias Sociais de París, tamén estivo vinculado ao CSIC, concretamente de Estudios Gallegos Padre Sarmiento, foi o fundador e coordinador de Historia Debate, que comezou esta rede académica internacional de historiadores no ano 93, en fin, unha rede dedicada a estudar diversos aspectos relacionados con historiografía, metodoloxía, teoría da historia, non? E, segundo me comentou agora, vais a celebrar o próximo congreso, no 2021 aquí en Santiago, non? Supoño que tamén será aquí na Facultade de Xeografía e Historia, aquí tamén. Sí, bueno, en varias instalacións da universidade. E, bon, ten iso como xa dixe, un currículum enorme, e só salientaría algún dos libros, non? Como a Mentalidade Justiciera dos Ilmandiños, que tamén publicou en castellano na Editorial del siglo XXI, o Mentalidade Revuelta na Galicia Ilmandiña, Favorables e Contrarios, ou tamén Viva el Rei, Ensaios Medievais, ou Historiografía Fin de Siglo, ou o máis recente Torres, Varas e Demos os Ilmandiños na Ría de Muros. Tamén como editor, ocupouse de facer edición destes volumes de historia a debate, non? Desde o primeiro até o último, e, bom, non lle roubo máis tempo e deixo xa a palabra ao profesor Carlos Barros. Bueno, boas noites, amigos. Un gusto estar de novo dando aulas aquí na facultade, e agradecer a José Luis Forneiro da Facultade de Filoloxía a invitación a participar neste ciclo de conferencias sobre Menéndez Pidal, non? Ramón Menéndez Pidal naceu na Coruña, era galego, en 1869, morreu no ano 1968, prácticamente 100 anos de vida, unha vida longa. En 2018 e 2019 celebrase o bienio, porque celebrase ao mesmo tempo o centenario da súa morte e o cincuentenario do seu nacemento, non? O dixen ben, non? Creo que non. Creo que... Bueno, sei que había os 50 anos da morte. Os 50 anos da morte, perdón, sí. Os 150 do nacemento. Exacto. Bueno, e entón, pois sí, dá gusto porque tivo unha vida longa e moi productiva. Era interdisciplinar, por definición, filólogo ante todo, pero tamén historiador, medievalista. Comentábamos que no seu momento, incluso ata o día de hoxe, se lle critica que nas súas obras non citaba aos historiadores medievalistas. El, a parte de historia, a facía el como historiador, non? O cual, pois, bueno, non é tan raro, non? Unha profesión nesa relación difícil entre áreas de coñecemento próximas, pero ao mesmo tempo diferentes, non? Como historiador era tradicional en principio, dadevos de conta que
cando nace o século XX, pois el xa era unha persona pois de 30 e pico de anos, etc. Polo tanto, é da xeneración do ano 1898, é a época do positivismo rankeano, non? Entón, tradicional, era tradicional na súa historia, pois se falan de feitos políticos, principalmente de eventos, é unha historia acontecimental das grandes figuras de historia, pero ten un toque original que o fai distinto dos outros historiadores desa época, positivistas e tradicionais, e é por dúas razóns. Primeiro, porque ten interés pola teoría, non? E segundo, porque é un académico que asume un compromiso explícito de tipo identitario con Castela e con España, non? Como fenómenos históricos. Compromiso e teoría. Para un positivista non é tan tradicional, e menos que se presuma de ambas cousas como virtude, como facía Ramón Menéndez Pidal. Bueno, os dous conceptos teóricos que máis se destacan son o concepto de tradición e o concepto de estado latente. Tradición que el opoñía ao individualismo cando falaba de como se forman as tradicións literarias. Se refería sobre todo á lírica en castelán e ao romanceiro, non? Entón, frente a esa idea de que o que conta é o autor individual nesa literatura oral e escrita, el defendía a autoría colectiva, popular, non? Que explica tamén a longa duración que tiñan esas tradiciones literarias de tipo lírico ou ben de romances, relacionadas con romances. Recoñecía que había unha autoría individual, pero era aínda máis importante tanto na hora da elaboración de ese texto literario como da súa difusión, a autoría colectiva, que era de moita xente, na súa maior parte anónima, que acaba contribuindo pois ao desenvolvemento da lírica e do romanceiro, cousa que podíamos emplear a formación das linguas, non? Que son anónimas tamén e colectivas e populares históricamente falando. Ten un gran valor que ese concepto de tradición que tamén empregaba como unha tendencia a conservar, non? Tamén o empregaba nun sentido xenérico, político ou de outras características, pero que a utilizaba para, no sentido do que hoxe en día se utiliza cando falamos de unha tradición oral, non? Pero ten moito valor, porque el era unha persona, pois eso, da xeneración de 1898, de ideoloxía tradicional, conservadora, mesmo elitista, en textos onde decía que donde non recoñecía a existencia dunha cultura popular creativa, sorprendentemente, paradoxalmente, porque, sin embargo, a hora de buscar unha metodoloxía para o que era o seu obxecto de estudio principal, que son as linguas e a literatura na súa fase oral, sobre todo, sin embargo, aí recoñecía o papel da cultura popular. Logo, o concepto de estado latente é sumamente interesante, e para os que de cando en vez nos atopamos con tradicións de orixe medieval e todo eso, pois nos ven moi ben. El decía que hai fenómenos históricos de tipo cultural ou político, etcétera, que son de longa duración, diría un historiador influído por Fernán Brodel ou da Escola dos Anales. Son fenómenos que perduran durante séculos e durante épocas poden desaparecer e reaparecer nun momento dado. O sea, porque poden vivir moito tempo, e moito tempo son séculos, en estado latente. Claro, eso el saca ese concepto teórico dos seus estudios sobre a formación das linguas, romances e dos romanceiros, non? Donde, por exemplo, o que son as linguas romances en toda Europa, pois pasan
por unha época latente, decía, que onde son exclusivamente orais, non teñen aínda unha expresión escrita. É sumamente importante e lle concedía unha importancia teórica importante para os temas, por exemplo, de historia das linguas e historia da literatura, etc., sino tamén para o estendía aos costumes sociais e outros fenómenos de tipo tradicional que con pouca presencia na escrita e que, sin embargo, teñen unha importancia histórica enorme, sobre todo porque perduran ao longo de moitísimo tempo. Moitísimo tempo poden ser séculos, non? Non hai moito de unha conferencia na Pobra do Caramiñal sobre a orixen histórica da procesión das mortallas, non? Que ten unha orixen na época irmandiña. E claro, como pudo chegar desde 1467 esa tradición das mortallas que implicaba a un dirixente irmandiño moi coñecido da cidade de Santiago de Compostela que fora ali, como podía perdurar dende finais do século XV pois ata o século XX, non? Hoxe en día sigue activo, non? Os datos por escrito que temos pois non chegan máis alá do século XIX. Bueno, pois o concepto de estado latente, de que hai costumes que perduran na cultura popular e dai eso nos leva ao tema da tradición oral, que el non usa esa terminoloxía, aunque continuamente está falando dunha literatura de produción e de tradición oral que, claro, se conserva por escrito porque daquela non temos registro sonoro, etc., por razóns de tipo de técnicos, non? É moi importante, tradición, estado latente, o seu interés pola teoría, era máis que positivista, era moi empírico, traballando moi empírico, etc., como hai que ser, non? Etc., pero moito máis naquela época, eu diría que era máis ben neopositivista pola importancia que lle daba á interpretación, á teoría e ao compromiso. Ademais, para un historiador aportaba novedades moi importantes. Por exemplo, para él a fonte para a historia non era só os documentos escritos, decía Langlois Señovos en Francia, que son, digamos, eran os popes do positivismo francés, que a historia se vai con documentos escritos, quero dicir, non con outras cousas, non. Menéndez Pidal utilizaba documentos escritos, naturalmente, pero fontes orales, ou, se queredes de outra maneira, documentos escritos que sabía que tiñan unha orixen oral. Aínda que eu engadería, pola miña propia experiencia, que ese estado latente e esa longa duración de moitos fenómenos no campo da cultura e noutros campos teñen que ver con unha iteración continua entre o formato escrito e o formato oral. É dicir, os antropólogos xa teñen dito que unha tradición oral máis dun século non é fácil se non hai un formato escrito que a reanima e etc. Que o estado latente co estado explícito de un fenómeno histórico manteñen unha relación continua, non? É dicir, non me acaba de convencer de que por transmisión familiar ou de vecindade, etc., un fenómeno se transmita máis alá de un século sin que haxa un elemento escrito que o recolla ou que o relance. E de feito, pois, claro, romances e moitos aspectos que teñen que ver coa historia das linguas que recolle Menéndez Pidal, pois en algún momento adquiren unha forma escrita e logo volven de novo á tradición oral. O sea, eu falaría máis ben de interacción entre a escrita e a oralidade para entender a difusión ao longo do tempo destes fenómenos que a maior parte das veces teñen que ver coa cultura popular. Pero falábamos que era máis que positivista. Para él as fontes orais eran tan importantes como as fontes escritas e logo dixen antes que era moi tradicional. Os traballos exclusivamente de historia falan de grandes figuras, de acontecementos, de batallas, de historia política.
Pero nos seus textos insiste moita importancia de estudiar tamén o que el chama las maneras de pensar e de sentir, referido a personaxes individuais, pero tamén a colectivos, e concretamente a colectivos populares. Claro, eso nos recorda a Escola dos Anales, porque a expresión maneras de pensar e sentir a utilizaban Marc Bloch e Lucien Febvre nas orixes dos Anales. Eu non excluyo, había que ver os catálogos das bibliotecas, que a biblioteca de Menéndez Pidal, que ele era algo de que a partir no período entre guerras, pois en Francia, en Estrasburgo concretamente, uns profesores empezaron a interactuar coa antropoloxía e coa psicoloxía para facer unha historia das mentalidades, porque é a mesma expresión, maneras de pensar e sentir. Eso ainda hoxe sigue sendo unha novedade entre os historiadores, de facer un traballo da subxetividade humana, das mentalidades, e pois non deixa de chamar a atención, e me parece moi avanzado e moi original que el tamén o intente a partir das fontes escritas orais que ele utilizaba para o estudio das linguas e da lírica castelano. Bueno, eu antes de entrar xa máis no tema de fondo, que é a idea de España na historia e a idea de Castela na historia de Menéndez Pidal, decir que convén falar algo sobre a ideoloxía de Ramón Menéndez Pidal, de ideoloxía política, me refiro, ou da ideoloxía en general, porque repercute na súa obra polos temas nos que trata, sobre todo polos temas identitarios, e tamén pola época na que viviu. El lle tocou vivir pois, a Segunda República, a Guerra Civil, a dictadura. Hai que decir que Menéndez Pidal pois era republicano, foi republicano, liberal, un liberal conservador, pero liberal, moi liberal, e ligado á institución libre de enseñanza. Ocupou cargos institucionais de tipo cultural dende antes da Segunda República. No ano 1910 se crea o Centro de Estudios Históricos, que logo se chamou CSIC durante a época franquista, é a orixen máis remota do CSIC. Pois el foi o primeiro director no ano 1910 do Centro de Estudios Históricos en Madrid. Foi director da Real Academia Española no ano 1925. É dicir, que é unha persona, en definitiva, que se formou no período republicano clarísimamente, e que cando está a Guerra Civil el ten que dar unha conferencia en Estados Unidos en 1938 e se queda ali, é dicir, se autoexilia e se atopa coa desagradable sorpresa de que o goberno, creo que era Zaña naquele momento, o cesa por abandono del servicio. En fin, estábamos en plena Guerra Civil. Volve a España no ano 1941 e se atopa que fora obxecto de un expediente de depuración na Universidade de Madrid, que durou, que non se pechou hasta o ano 1944. Polo tanto, os seus bens estuveron embargados dende que finalizou a guerra ata o ano 1944. O sea, sufriu nas súas carnes un pouco o que supuso o franquismo, aunque, en fin, fixo os esforzos de adaptarse a situación creada pola victoria de Franco en 1939, que é o ano no que el se xubila por idade da Universidade de Madrid. Por lo tanto, entre que o ano 1941 e 1947, pois é un período oscuro estaba fora da universidade, en fin, traballando nas súas cousas, un período oscuro para Menéndez Pidal, pero el formara moitos alumnos que seguían na universidade resistindo, etc., que logran presionando a rehabilitación de Menéndez Pidal en 1947, donde o fan de novo o restituyen como director da Real Academia Española, un cargo no que estará ata a súa morte en 1968.
Por lo tanto, a Real Academia Española ten unha tradición liberal, unhos orixes liberal que nos desesaríamos para a Real Academia de Historia, que non sigue a mesma trayectoria, e ben o sabemos todos por la polémica do Dicionario Biográfico Español por la entrada de Franco, donde pois se esqueceu que un historiador xa maior que fixo esa entrada de que fora un dictador, bueno, falan dunha maneira máis ben positiva ou benigna de Francisco Franco. Eso nunca sucedería na Real Academia Española, que ten esa historia de orixes liberal, en fin, que a fixo como máis tolerante, e de todo modo pois tuveron esa capacidade de permanecer os liberais que crearon a Real Academia Española pois ao longo de todo o franquismo daquela maneira, pois seguindo coas súas tarefas do cuidado e o desenvolvemento do castelán. Pidal sempre mantivo certa distancia, acomodouse a situación, pero certa distancia co franquismo, sobre todo porque era enormemente sensible á represión. A película de Amenábar sobre Unamuno nos recordou, porque cambiou a actitude de Unamuno para lanzar aquel speech no auditorio da Universidade de Salamanca dicindo que venceredes e non venceredes a aqueles falangistas que inundaban ese auditorio, pois foi ver como a xente máis cercana, os profesores amigos, cos que tomaba o café todos os días, pois foron, el nese momento non sabía, executados por rosos, non? Entón, sin chegar a tanto, Menéndez Pidal pois viviu un pouco esa situación, porque el volveu do exilio. Sin embargo, membros moi queridos por el da Real Academia Española pois morreron no exilio. Entón mantivo os escanos na Real Academia Española sin que foran sustituídos hasta que morreron. Valeiros hasta que morreron. Sempre ese espírito resistente, aínda que hai que reconocer, o veremos despois con máis detalle, que a súa idea de España pois tamén lle conviña ao réxime de Franco, e de alguma maneira eso axudou a súa rehabilitación, aínda que el creo que se mantivo, eu non sei máis que o que se escribiu sobre el, se mantivo pois de alguna maneira como poido coherente coas súas ideas de tipo regenerador, como todos os da xeneración do 98 e de tipo democrático, non? A maior achega metodolóxica de Menéndez Pidal desde o punto de vista xeneral é para o estudio da identidade e para os historiadores e os filólogos, sobre todo para historiadores, é o papel que lle concede a lingua e a literatura oral e escrita na formación das nacionalidades medievais. A mí me deixou, sorprendido e entusiasmado, non? Porque non, ainda que un podía intuir todo o que el demostrou da relación entre o castelán e a identidade de Castela e logo pois estendida tamén do modo que todos sabemos ao resto de España, eso non se fixo en ningún outro lado, creo eu, por menos en Galicia non, agora veremos, non? José Antonio Maraval sí que escribiu sobre moi ben sobre Menéndez Pidal como historiador, di que chama o seu método filológico histórico, non? O aplicaba, usaba, como digo, no ámbito do castelán na súa relación coa formación da universidade da identidade castelá e por extensión logo a toda España, non? Pero tamén, digo eu, é aplicable ese método filolóxico histórico para entender a formación, sobre todo na Idade Media, da nacionalidade en Galicia, Cataluña e País Vasco, nas outras tres identidades que se forman paralelamente a Castela durante a Idade Media peninsular. Por exemplo, está sin facer en Galicia algo que fixo Menéndez Pidal para o castelán. É o estudio do castelán preliterario, do castelán oral, da época do castelán como en estado latente na cultura popular sin formulación escrita. Que fixo? Recopilou
un feixe de documentos do século X e do século XI, documentos en latín, e estudiou o que ele chama as formas de romance, é dicir, as interpelacións en galego, palabras, frases que aparecían nos documentos en latín do século X e do século XI. E non solamente estudia pois a gramática, a sintaxis, o léxico, tamén a fonética. Nun libriño onde reuniu os seus traballos no ano 1950 sobre o castelán preliterario, o castelán na época oral, que se chama Orígenes del Español. Bueno, eso é moi importante que se fixera para Galicia e en xeral para todas as linguas romance que están vinculadas a unha identidade histórica que vai máis alá da lingua, como é o caso concretamente de Galicia, de Cataluña, porque, bueno, se cadra no País Vasco é diferente a situación, porque, como sabemos, o euskera é anterior á Edade Media, ben da época prehistórica, pero igual sería importante ver un pouco a relación da lingua con todo ese fenómeno complexo da formación das identidades medievais, porque está claro que a lingua falada é un factor clave para entender a formación das identidades de tipo nacional na época medieval. É un factor clave. Normalmente se lle concede esa importancia a lingua escrita, a literatura escrita, pero é un factor clave porque a fase oral é a fase máis popular, é dicir, que reflexa máis, digamos, esa sociedade diferenciada, o conxunto dunha sociedade que se diferencia a través dunha lingua distinta das veciñas que se como fenómeno oral, porque logo a parte escrita é consecuencia xa do traballo desas élites que sabían ler e escribir na época medieval, non por eso é menos importante, pero se cadra menos profundo. Bueno, pois, que nos di Menéndez Pidal sobre Castela, a súa formación e a xemonía posterior na Península Ibérica? Isto está noutro libriño que recomendo, artigo, é un artigo breve pero moi sustancioso, que se chama Carácter originario de Castilla, do ano 1944. Para explicar como se forma Castela como unha nación, ou emprega o término nación, diferenciado. Hai que decir que un pouco fai o que el critica das outras nacionalismos periféricos en España a hora de facer histórica, sobre todo os catalán, que abulta o dato, o sea, exagera os datos diferenciadores. Por exemplo, cando fala da singularidade literaria castelá, di que empeza na época que se produce dende a época esa singularidade de Alfonso el Sabio, pero na época de Alfonso el Sabio sabemos que a lírica era sobre todo en galego-portugués, están as cantigas de Santa María aí, non? Era máis importante como lingua literaria o galego-portugués que o castelán, non tanto na prosa, pero sí na lírica, non? E logo a propia prosa pois está traducida ao galego nesa mesma época como a propia crónica general de España e outra, sobre todo no campo da lírica. Por lo tanto, en fin, aí exagera un pouquiño o dato, pero en general os argumentos que dá para explicar a formación como nacionalidade de Castela na época medieval son convincentes, rigurosos. Non pode evitar, como pasa nas outras, a hora de falar da historia das outras identidades, pois certa exageración ás veces, incluso certa mitificación, pero que non desbota a importancia da parte real e da parte rigurosa que teñen eses procesos de formacións nacionais diferenciadas, neste caso na época medieval na Península Ibérica. Bueno, tres son os factores cos que el quere explicar a formación de Castela na época medieval: un factor político, un factor xurídico, un factor cultural, non? Por parte do factor político, naturalmente, o Condado de Castela. O Condado de Castela era unha xurisdicción señorial que dependía dos reis de León. O Condado de Castela é unha terra fronteiriza e será así ata a mitade
a mitade do século XIII, e o cual explica esa militarización de Castela como fronteira entre os reinos cristianos, en este caso de Asturias e León, co Al-Ándalus, é dicir, co Islán. Eso explica algo que aparecerá, unha vocación militar de Castela ao longo da historia, que se dá tamén en parte no caso de Portugal e no caso da Coroa de Aragón, pero non en un grado tan elevado como en Castela. Eso explica en parte a hexemonía posterior ao longo da Idade Media de Castela sobre os outros reinos peninsulares, non? Bueno, entón, hai dous nomes que lle parecen moi importantes nas orixes históricas de Castela no século X, no século XI. No primeiro caso, Fernán González, que é o conde rebelde, o primeiro conde non de Castela, non, pero o primeiro conde que pasa a historia, un conde que se rebela contra o rei de León e consigue no ano 951 que o condado pase a ser hereditario. Para iso tuvo que romper coa monarquía leonesa para que os seus descendentes herdara o condado, porque como xurisdicción dos reis, pois naturalmente o rei podía cambiar ou renovar esa atribución, esa xurisdicción a familia de Fernán González. Entón, claro, eso lle quita un pouco de heroísmo a esa idea de independencia de Castela, porque en realidad o que se trataba era de que quedara nesa familia ese condado, non? Polo menos nesa primeira fase da ruptura do condado de Castela dos reis de León. Empeza a actuar como un suxeito político un pouco ao seu aire, e logo, bastante despois, 100 anos despois, no ano 1065, se constituye o condado de Castela en Reino de Castela. Bueno, eso é consecuencia da herdanza de Fernando I. Un fillo se queda co reino de Castela e, por certo, García se queda co reino de Galicia. E o paso que o reino de Galicia durou moi pouquiño e o reino de Castela, pois claro, durou moito máis porque tiña unhas condicións creadas moi diferentes. O espírito ese de rebeldía contra a monarquía leonesa pois animou a esa familia originalmente a de Fernán González para constituirse en reino aparte a mediados do século XI. O que fará en definitiva Portugal un século despois, no século XII, que o condado portucalense era tamén un condado rebelde non tanto como de Castela respecto do rei do rei de Castela, que nun momento dado, como Afonso Henrique, pois se declara reino, non? Simplemente unha familia pois que levados por a súa propia ambición, pois pasan de condes a reis, non? Entón hai unha multiplicidade de reinos na península ibérica nesa época. Algúns non foron adiante e outros foron adiante, non? Como é o caso do reino de Castela. Bueno, esa rebeldía frente á monarquía leonesa pois deu pé ao mito da Castela libre, rebelde, non? Etcétera, que se constituye en condado aparte, despois en reino aparte, non? O fillo de Fernán González, que se chamaba García Fernández, fai algo, en fin, que non era común nese século X, non? E é transformar os comerciantes e artesáns dos concellos de fronteira en cabaleiros viláns, non? Os cabaleiros viláns que iban á guerra da cabalo, etcétera, en fidalgos. Entonces, dai ven o mito da Castela democrática, porque, bueno, na fronteira necesitaba Castela unha cabalería forte e facer fidalgos, é dicir, facer cabaleiros a moitos plebeyos, pero de certo nivel, que tiñan un cabalo e iban á guerra como cabalo, lle permitiu multiplicar por 2 a súa cabalería.
que pasou de 200 e 300 a 400 ou 500. Importante este dato porque digamos que a preeminencia que empeza a ter que terá despois no século XIII Castela na loita contra o Islán, pois depende da cabalería de que dispoñía. De feito, nas Navas de Tolosa a cabalería de Castela o factor principal para gañar esa batalla que foi moi importante para estender a reconquista, o que eles chamaban o que a historiografía chama reconquista a toda a península, a maior parte da península ibérica. Bueno, ese mito da Castela democrática, por ese espírito, digamos, de ir máis alá, incluso con unha enorme audacia a hora de facer cabaleiros a plebeyos, etc., tamén ten que ver con isto que a historiografía no século XX, pero incluso a finais do século XIX, empezou a decir sobre eso de que en Castela non hubo feudalismo, non? Dende o padre Mariana ata logo moito despois a Valdeavellano. O propio Menéndez Pidal estaba nesa idea, que en Castela non hubo feudalismo, senón porque era falando dunha Castela libre, dunha Castela democrática, onde non tiña nada que ver con esa xerarquía feudal, etc. Evidentemente non é certo, falan do tema máis ben xurídico, pero desde o punto de vista que máis interesa para definir se unha sociedade feudal ou non, que é de tipo económico-social, naturalmente a investigación posterior demostrou que Castela era tan feudal ou máis que o resto dos reinos e señoríos da península ibérica. Pero isto forma parte da mitoloxía aínda viva, non? É dicir, que ás veces medievalistas de Castela, pois todavía non hai moito, pois hai un libriño de José Luis Martín sobre la Castilla libre y democrática, un pouco falando de esos mitos, como se formaron, etc. Bueno, o segundo personaxe importante desde o punto de vista político para entender a orixen de Castela como nacionalidade medieval é o Cid Campeador no século XI, Rodrigo Díaz de Vivar, é o segundo gran héroe mitificado que ten que ver co carácter originario de Castela, según Menéndez Pidal, hasta día de hoxe. O Cid era o xefe militar do Soben Reino de Castela, que nace en 1065. A súa maior fazaña é tomar Valencia do Islán no ano 1092 e naturalmente a fonte na que se basa Menéndez Pidal non é outra que o poema do Cid, que era un cantar, un cantar do mío Cid, sería así tamén, que ele estudiou e que lle permitiu concluir, estudiou outros cantares tamén de tradición oral do século XI, XII, etc., que lle permitiu reivindicar que estes poemas de tradición oral eran a forma de escribir a historia antes das crónicas, o cual decía que ven a abundar no que dixen antes, de que a historia se fai tamén con documentación escrita, sempre cando, eso engado eu, separes o trigo da palla, é dicir, o grao da palla, é dicir, a parte real que ten, que é moita, o poema do mío Cid, pois da exageración, do imaginario, é dicir, da mitificación. Aínda así, realmente moi interesante. Gran parte do que sabemos do Cid, ou a maior parte sabemos polo poema, non? Ahora, claro, a parte mítica é moi mitificada, é moi evidente, porque el aparece como o alférez, o maior defensor do reino de Castela, pero que el foi desterrado de Castela en dúas ocasións, unha delas por Alfonso VI, non? E logo se pasou aos reinos de Taifa, foi como mercenario
do rei musulmán de Zaragoza, da taifa de Zaragoza, era un mercenario. Ainda non leí, non sei se terei folgos para eso, a novela que fixo Artur Pérez Reverte, pero seguro de que ali fala de toda ese ir e vir, digamos, do Cid campeador, que naturalmente nese poema, é un poema xeográfico, pois se encargan de poñelo pois nas alturas e de blanquear, como decimos hoxe, aquelas partes máis oscuras. Bueno, a parte da diferenciación política de Castela está, a partir tamén do século X, como se forma un dereito castelán, a parte de Asturias e de León, di Menéndez Pidal, porque en Castela se rexeita o fuero juzgo romano visigodo e se lle dá prioridade á hora de facer xustiza á xurisprudencia, é dicir, ao dereito consuetudinario, presumindo de que Castela foi vanguarda, digamos, de eso que vai ser moi común no dereito medieval, de dar prioridade ás sentencias dos xuíces á hora de elaborar un corpus xurisprudencial que lle permitiran a outros xuíces facer xusticia e abandonar o fuero juzgo de orixen visigótico moi influído polo dereito romano. Logo, paradóxicamente, Castela rexeita esa herdanza visigótica, pero asume os costumes xermánicos que abandonaran as élites visigodas xa desde a época francesa, cando se romanizaron no reino de Tolosa, non? Como no reino de Tolosa, que constituíron con permiso e cohabitando con Roma. Pois entonces, nese sentido, curiosamente, ofrece tamén como un factor diferenciador desde o punto de vista xurídico a asunción por parte non solamente do dereito en Castela, sino tamén dos costumes sociais e da propia literatura, das costumes xermánicas, sobre todo o dereito á venganza privada, o dereito a ollo por ollo, dente por... É dicir, que logo se estendeu por toda a península ibérica medieval. Sabíano ben por os estudios cantares de Sexta, non? Donde a venganza xoga un papel moi importante nesas tramas de tradición oral, non? Bueno, e en terceiro lugar está como factor diferenciador a lingua e a literatura, sobre todo oral, porque el concentra moito no século X esa emerxencia dunha lingua e unha literatura propia en Castela, que considera o factor diferencial máis profundo, máis social e máis duradeiro. El fala dunha maneira suave de que existe xa dende ese período entre a alta e a plena Edade Media unha literatura singular en Castela, que en realidad é tardía no seu esplendor, no seu auxe, é tardío respecto da literatura galego-portuguesa, pero bueno, esa é outra historia. El se refire sobre todo aos cantos épicos, porque na literatura medieval de Castela predominan a literatura época, así como na de Galicia, pois son cantigas de amigo e de maldicer. As cantigas en Castela son cantigas heroicas, épicas, que ten que ver coa vocación militar tamén desa nobreza de fronteira, etc. Desa poesía popular e épica, di Menéndez Pidal, que estaba relegada por el docto elemento clerical que dirige la cultura en Toledo e en León. Bueno, hai certa retranca aquí sobre os clérigos das capitales dos reinados, León primeiro, Toledo despois, que só os expresaban por escrito e en latín. Bueno, privadamente falarían a lingua romance, claro, obviamente, senón non se podían entender cos feligreses, pero desde o punto de vista cultural solamente latín.
Di tamén noutro sitio que a epopeya amosa, eso engadímonos, la nativa e cruda singularidade histórica de Castela, etc. Que estaba eses cantares de sexta, esa poesía popular, estaba moi apegada al terruño e calienta el espírito expansivo de Castilla. Bueno, espírito expansivo quere dicir, obviamente, militar, a conquista de terra, non que era o que movía a esa nobreza e a esos condes e a esos reis de Castela, tanto ou máis, probablemente máis que aos outros condados e reinos peninsulares, non? Por tanto, a lingua e a literatura propia para Menéndez Pidal expresaba, y ahora cito, el profundo sentimiento nacional, a veces directa y elocuentemente expresado. Esta lingua, esta literatura, primeiro se xenera en Castela, se difunde logo a León e a Aragón, aínda que se estende en toda a Península Ibérica despois da Edade Media, despois dos reis católicos, donde aí o romanceiro xoga un papel moi importante e como explicará neste ciclo que será na Facultade de Filoloxía José Luís Forneiro, pois o romanceiro castelán é común con cos restos dos territorios na Península Ibérica, incluso incluído Portugal, pero é un fenómeno máis moderno que medieval. Entón, importante para ele era a singularidade, emprea o término en vez de identidade, dice sempre singularidade da lingua, da literatura, da linguaxe. A partir do século X en Castela, unha lingua e unha literatura propia, da mesma maneira que eran propios os costumes xurídicos, e volve a calificar de popular, pero de outro xeito, agora esa poesía de tipo heroico que ele estudiou como Cantares de Gesta, decía, poesía de interés político e social máis apreciada e cultivada que las crónicas en latín. É outra crítica indirecta aos clérigos que escribían en latín exclusivamente e a literatura que aínda se facía en latín no século X, pois toda Europa, non? Por lo tanto, nos estudios en orígenes del español demostra como o castelán nese momento, a través desos trazos que saca pequenos dos documentos en latín, demostra que tiña a súa propia fonética e a súa propia ortografía, ademais de léxico e sintaxis e todo eso. Entón, falta por facer eso en Galicia. Dubido que o teñan feito en Cataluña, pero non o sei, non o coñezo. E ademais di que o castelán é a primeira lingua peninsular en ter unha norma preferente para falar. No século X, quedei moi sorprendido. A primeira norma, habría que comparalo, pero me parece que é de difícil comparación, porque para as outras dúas linguas romances, galego, portugués castelán e catalán, non sei se hai estudios parecidos do período oral de esa lingua preliterario. Bueno, logo outra vez, esa norma di como se estende ao leonés e aragonés, que acaban sendo absorbidos en plena Edade Media polo castelán. Por lo tanto, hai unha hegemonía do idioma castelán, pois que nace en Castela, se estende por Asturias e León por un lado, e logo cara ao sur, conforme avanza a Reconquista, pois conversendo co mozárabe, é dicir, o mozárabe contribuirá á formación do castelán medieval. Pero un proceso longo, porque el di que ese proceso de hegemonía do castelán, no que será o reino de Castela coas súas ampliacións, pois terá lugar entre o século XII e o século XV, un proceso lento, que ademais tiña os seus límites no noroeste o galego portugués, no norte o País Vasco, e logo por o leste, naturalmente, o catalán, aínda que sempre pois tiña influencia política Castela e tamén idiomática, pois en partes de Navarra e en partes
da corona de Aragón, as partes non catalanizadas da corona de Aragón. Bueno, algo que non queda claro leendo os traballos sobre a formación de Castela e do que el chama España na época medieval, falando da hexemonía política de Castela, é que dá a impresión de que eso data do século X e XI, que son os que ele estudia, que son os séculos de Fernán González e do Cid, non? Aínda que en realidad algo di noutros traballos, pero en realidad cando se dá esa hexemonía é no século XIII. É dicir, porque cando os cantares de